Bueno, damos comezo ao pleno extraordinario a petición do Grupo Municipal de Esco e o primeiro expediente a moción de Esco para valorar a situación do Carballiño un ano despois das eleccións de 2023. Unha cuestión de orden antes de comenzar. Como son os tempos? 5 minutos, 3, 1. Igual, porque no ROM non queda moi claro. 5, 3, 5 minutos, non se amplía. 5, 3, 1. Porque temos o acordo de que para cuestións de certo calado, orzamentos, ordenanzas fiscais, non se amplía. Non, en 5 minutos sobra tempo para decir o que hai que decir, pero bueno, era por sabelo. Pois empezamos cando... xa empezou a correr o tempo, vale. Bueno, pois en primeiro lugar, benvidos a todos os que están neste pleno extraordinario. A verdade é que dá gusto ver o Salón de Plenos con algo de concorrencia, non sei se competitiva ou non competitiva, pero algo de concorrencia. Este pleno tiña un obxectivo claro, e así se manifesta en gran parte das dúas mocións presentadas, que era conseguir un cambio no Carballiño. Era procurar que as cousas nas que todos estábamos de acordo que non funcionaran, mudaran. E, bueno, pois o obxectivo, evidentemente, en gran medida está cumplido. Está cumplido porque caeron as carautas, incluso algúns pantalós, poderíamos decir, pero, bueno, a verdade é que onte, para a sorpresa de propios estranos e de algúns outros seres, anunciase un acordo entre o PP e o PSOE. Por lo tanto, entendemos que este pleno hai que contextualizar como se chega a este punto e que vai pasar a partir de agora co Carballiño neste pacto a priori bastante contra a natura. A verdade é que o tempo dá quita razóns. Todo o que levamos anos dicindo, que había pactos a escondidas, que había pasteleos, que había acordiños, que había unha sociedade fraternal prácticamente irrompible entre o señor Fumega e o señor Marnotes, presidente do Partido Popular do Carballiño, agora queda claro. Agora queda claro e xa non se lle pode negar a ningún veciño do Carballiño como se viña facendo. O cal, por unha parte, tamén nos congratula. É dicir, pois, saíron do armario e decidiron amosar que hai unha relación estupenda entre o Partido Popular e o Partido Socialista do Carballiño. Hasta aí, todo ben. É verdade que tampouco, para os que estamos nesto, tampouco é unha gran sorpresa, non? Porque no último ano, cos votos do Partido Popular, aprobaron a suba de soldos, aprobaron a ubicación do centro de saúde, aprobaron as ordenanzas fiscais, aprobaron o contrato da auga, aprobaron hoxe mesmo as subvencións directas. Polo tanto, pois casi é mellor así, que os veciños non sigan sendo enganados e que se vaya de frente e se diga o que se está facendo, non? Eu, ainda fai pouco, participaba nunha reunión na que unha persoa decía que, bueno, a xente que vai por detrás non se lle pode perdonar ninguna, que hai que ir de frente, non? E a verdade é que, neste caso, tardou, pero chegou. A mí dame ganas de falar no seu idioma, non? De falar de se o sol é cadrado, se a terra é plana, se o Barça ten máis Champions con Madrid, ou o Elvis está vivo e vive en Viana do Bolo, que é un idioma que vostedes entenden. A realidade, no fondo, dalles igual. De feito, o alcalde chega ao paroxismo de decir hoxe no medio de comunicación que vostede non é político. Eu pediríalle que ensinara a súa vida laboral aos veciños, que sería como podría demostrarse eso é así ou non. Leva moitos anos nesto, e moitos anos cobrando do soldo público, o cal é absolutamente respetable, pero despois non lle pode decir aos veciños que non é político. En calquera caso, aquí estamos. Chegamos aquí, e a pregunta é sinxela e un pouco para todos. Entendo que os 17 que estamos aquí queremos mellorar o Carballiño. O Partido Popular, no mes de febreiro, hai 4 meses, levaba unha moción de reprobación ao alcalde. Levaba unha moción de reprobación na que se deixaba claro que o funcionamento do Concello era horrible e se decían cousas como a mala xestión municipal, cando un Concello non administra adecuadamente os seus recursos, un exemplo da mala xestión, e facía unha enumeración de unha serie de mocións que non vou a ler, porque, bueno, si, os 5 minutos chegan para o que chegan, pero, bueno, que algunhas delas, pois, por exemplo, decían moción para que o Concello solicita documentación relativa ao asilo, falaban de incumplimento desa moción, moción para solicitar o traspaso da casa sindical, moción para mellorar a seguridade pública, moción para a instalación dun cais. Non se cumplira nada en febreiro, ni se cumpliu nada agora. Seguimos exactamente igual. Polo tanto, home, é chamativo este cambio de rexistro. Pero, en calquera caso, falando do que lle importa aos veciños, que eu creo que é o que temos que estar aquí, todo o que debía ir máis ou menos ben no Carballiño sigue sin ir. É dicir, orzamentariamente, mal. Os cartos que había na caixa prácticamente non quedan. Non sei se leron todos o que di hoxe o informe do interventor das subvencións directas. Quedan 200.000 euros de remanente, pendiente de todas as indemnizacións que hai que pagar. As obras síguense facendo mal. O tráfico da Alameda non se resolveu. Do asilo seguimos estando exactamente igual. Os membros do grupo de emerxencia siguen sin traxes de incendios. É dicir, podía seguir aquí horas, e falar de todos e cada un dos colectivos do Carballiño e de todos e cada un dos veciños, barrios, rúas e parroquias do Carballiño e non mellorou nada nun ano. Home, eu
eu entendo que vostedes pensen que ca súa entrada no goberno, mantendo na alcaldía Fumega durante 2 anos, é posible que entenden que isto mellora, pero xa lles digo eu que non, xa lles digo eu que non. E xa lles digo que a ganancia deste acordo para vostedes, persoalmente, políticamente, perdón, non quero entrar no persoal en absoluto, políticamente, e sobre todo a ganancia para os veciños do Carballiño é nula, é nula. E o tempo dará e quitará razóns. Volvo ao principio. O tempo vennos dando razón en todo o que vimos denunciando dende fai anos. É verdade que se o único que importa é a poltrona, en vez de os intereses do povo ou en vez de buscar novas perspectivas, parécenos ben. Están no seu dereito de facelo uns e outros. Pero deberían yo ter dito aos veciños. Deberían yo ter dito na campaña, deberían yo ter dito non uns decir que vamos a quitar a los outros e outros decir, porque menos mal que hoxe non lle tuvamos que dar unha subvención directa aos independentistas cataláns, porque non sei que tipo de acordo iban a chegar. Quero dicir que é un pacto absolutamente contradictorio e non ten nada que ver co que lle levamos contando aos veciños durante estes anos. Polo tanto, a veciñanza do Carballiño pide explicacións. A veciñanza do Carballiño pide que se lle diga realmente que é o que se procura con isto. E a veciñanza do Carballiño quere saber, que xa lles digo eu, que probablemente os enganen porque van falar de outra vez do que non é, pois queren saber cales son os proxectos que os unen, cales son as intencións que teñen, cales son realmente as motivacións reais deste acordo que non ten, para o noso entender, nin traza nin xeito. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Adolfo. Pepe. Bos días a todos de novo. Esta moción sobre encauzar o futuro do Carballiño, pois nós temos o que fixemos onte, que foi o firmar o pacto para gobernar os próximos 3 anos co PSOE, pois nós pensamos que é o mellor que pode pasar para o Concello de Carballiño. Se non o fixéramos, se non o pensáramos, non o faríamos. Este pacto o que busca precisamente é unha mellora de funcionamento do Concello, busca a melloría das inversións, busca traballo. O que buscamos é un pacto de programa, intentar facer cousas que estamos de acordo, pois eso, mellorar a limpeza, mellorar o que son as rúas, mellorar o que é o día a día da xente. Nos presentamos no seu día unha reprobación do que era o Concello, levamos adiante, e por eso facemos este pacto, para intentar o que é o mellorar o Concello de Carballiño, e chegar a un punto que podemos, a mellor, como dice Adolfo, a mellor equivocámonos no tempo, o tempo dirá as cousas, pero nós ahora mesmo pensamos que o mellor que o que estamos facendo é o mellor. Podemos nos equivocar, eso pode ser, pero xa les digo, se chegamos verdadeiramente o sea, o acordo está firmado, se se chega a gobernar, nos equivocaremos moitas veces, pero o que fagamos seguro que é para intentar mellorar. Se non, nós políticamente, eu polo menos, creo que a miña corporación, os meus compañeiros, non queremos chegar a nada políticamente, nin crecer, por moito que pensen o contrario. O que queremos é que mellore o Carballiño. Contamos, pois eso, que facendo este pacto, é bon para todos. Normal que a Espa non lle guste o pacto. Nos intentamos falar con todos e falamos con eles tamén. Públicamente o dixemos, falamos con dous, pero pensamos que co PSOE, ainda que sigan aí, vamos a intentar que cambie a cousa, vamos a intentar que melloren moitas cousas e traballar polo futuro do Carballiño. Estou de acordo que eles pois non o ven claro, pois sí, ten que ser, pero a mí me gustaría que o tempo nos dera razón. E se non nos dá razón, nós non temos ningún problema a irnos, sin problema ningún, deixar a corporación, bueno. Por eso, que o que lle pido aos novos concelleiros, bueno, o pacto este que temos é traballo para intentar mellorar Carballiño e nada máis. Gracias, Pepe. Bueno, trátase de un acordo programático, a situación de minoría pois non permite aprobar orzamentos, non permite desenvolver o que é a vida normal dun concello e a única maneira, e aproveitando que a moción o que pide é desbloquear unha situación que estaba totalmente bloqueada e que era moi negativa para os veciños, é unha aposta decidida por desbloquear. Unha aposta basada no traballo, na ilusión, no Carballiño e no Carballiño. É un acordo programático local.
Desde o punto de vista ideolóxico, evidentemente, as diferencias son notorias e claras. Nos sentímonos e somos profundamente socialistas. Me imagino que eles serán profundamente populares e eso está bastante claro. Pactos, bueno, pactos. Adolfo, vos dixe desde Maceda a alcaldía ao PP, por exemplo. Entonces, bueno, aquí nadie se sorprende nin se... No, xa digo, é un pacto por desbloquear esta situación. Esta situación era imposible seguir así, con ela, sin orzamentos e sin nada. O primeiro obxectivo é aprobar uns orzamentos, evidentemente, e a partir de aí, pois, empezar a traballar, pois, en todas as direccións e en todos os ámbitos. Eu vexolle ilusión a todos os concelleiros e ganas de traballar. Básicamente, esa é a finalidade e o fin do acordo ao que chegamos. Adolfo. Ben, pois queda todo claro. Como dixo alguén un día neste pleno, a xente cambia. Miren, o acordo que van pechar teñen que yo explicar a xente. Vostede leva 9 anos de alcalde, non, señor Fumega, se non me equivoco, 9 anos. E o PP vai garantir 2 máis. Vais ir aos 11, se o último ano é verdad que lle da alcaldía. Teñen que explicar a xente da Praza de Abastos que se está caendo os cachos. A eles lle teñen que explicar o pacto que van facer. Teñen que explicar ao persoal deste Concello, o Grupo Municipal de Emerxencias, as brigadas que están completamente desmanteladas, os veciños que padecen esas consecuencias. Teñen que explicarlle aos veciños que ven como día a día o problema do servizo de recadación, por exemplo, lles afecta máis e en maior medida, onde uns pagan e outros non. Teñen que explicar aos veciños do rural, os das parroquias, non? Teñen que explicar a esa xente que leva anos agardando por solucións a problemas menores, algo tan básico como, por exemplo, o saneamento no pobo de Bagarelas, por exemplo. Teñen que explicar aos veciños que se queixan día a día da situación da limpeza viaria, privatizada, por certo, ademán de socialismo, como todo o demais, do alcalde Fumega fai moito tempo, na que se lle paga 17.000 euros ao mes, se non lembro mal, falo de memoria a unha empresa, para ter 4 operarios na rúa, limpando todo o Carballiño. Eles lle teñen que explicar. Teñen que lle explicar como este alcalde que leva 9 anos, leva pagado en indemnizacións un diñeiral impresionante, a 300, casi 400.000 euros ao tanatorio, 250.000 euros polas depuradoras. Teñen que lle explicar a eles, aos veciños que non entenden. Teñen que explicar a xente das Difica que leva 7 ou 8 anos agardando por un local. Teñen que explicar por que deciden vostedes que é boa idea manter 2 anos máis o alcalde que leva 9 e non resolveu nada disto senón que emperou todo. Teñen que explicar, pois, por exemplo, a xente que está agardando a que se abra a fábrica do papel ou a que se poñan en marcha as pallozas do camping que, por certo, seguen pechadas, polo que sabemos. Teñen que explicar a xente que non está de acordo coa ubicación do centro de saúde, que foi outro deses acordos PP-PSOE xa de fai tempo. Teñen que explicar a xente que foron votando do asilo, veciñas do Carballiño, a maioría delas, e teñen que explicar a xente que está preocupada pola situación do asilo e a falta de información cando nos levan dicindo moitísimo tempo que nos van dar información a todos. A nós xa non nos enganan, os que enganan son os que están aí e os que están detrás da cámara. Teñen que explicar a xente a que lle levan anos prometendo a ampliación da área industrial. Dixo o señor Fumega cando entrou na alcaldía no 2015 que era o obxectivo prioritario. 2024, nin sabemos onde está. Teñen que explicar aos pais e nais do conservatorio, teñen que explicar a moitísima xente. Realmente, non sei, os usuarios do Parque Municipal onde levan vendendo un concurso de ideas que tamén acordaran no seu día PP, bueno, Marnotes e Fumega neste caso, que o resto. Bueno, eu xa digo, creo que son moitas as persoas as que lle teñen que explicar este pacto e, sobre todo, xa digo, son as persoas as que lle teñen que dar solución aos seus problemas. O Carballiño leva perdido moitísimo tempo e nós creemos que o vai seguir perdendo e que non se vai dar solución a ningún destes problemas ou a prácticamente ningún. Co cal os que perden son os veciños. Coidado, alcalde, decía vostede que a moción promovía un cambio. O que imos votar é unha reprobación do goberno. É o que se vota. Non, quero que quede claro no sentido de que vai haber quen teña que votar o contrario do que votou fai 3 meses. Entonces, bueno, tamén que quede claro. Vale. Vale. Nos, con este pacto, pues xa lle digo, Adolfo, que vamos a votar en contra da reprobación do goberno. Xa lle digo ahora mismo. Porque vamos a intentar cambiar as cousas e que as cousas melloren. Xa lle estamos dicindo, porque non temos nada que esconder, nin a usted nin a nadie. Buscamos con este pacto, pues eso, aprobar uns orzamentos, traballo. Xa lle digo, a mellor nos equivocamos co tempo, o tempo dará, dentro de 2 ou 3 anos podemos falar e dicir, pois mira, valeu para algo, non valeu para nada. Nós temos unha idea que pode ser boa ou equivocada.
vamos a levar para diante. Podemos equivocarnos moitas veces, e xa pedimos perdón da xente que molesta calquer cousa. Bueno, pois eso, xa pedimos perdón antes pola xente, polas equivocacións que vamos a ter, porque segura, nós o que temos pensado é facer cousas, e o que non fai nada non se equivoca, eso témolo claro. Por eso, temos pensado facer cousas e para iso nos metimos neste pacto de goberno, para intentar traballar e facer cousas, buscar inversións, o que é actuacións importantes para o Carballiño. Vemos o pobo que estaba parado, por eso nos metimos neste cambio, é o que queremos. Pode ser, xa lle digo, positivo ou negativo, o tempo dirá a razón, o sea, pero por nós, por traballar, non quedará. Teñen que respetar a nosa decisión democráticamente, como ten que ser, e bueno, pois, se poden intentar axudar algo, pois mellor, se non, pois, aguantar como ten que ser. Moitas gracias. Bueno, nós vamos a votar non, evidentemente, porque a poboación do Carballiño superou os 14.000, estamos en 14.500 habitantes, a única provincia, vila da provincia que sube poboación, co cal é un síntoma de que as cousas van relativamente ben. Temos que votar en contra porque estánse abrindo bastantes negocios, 7 o mes pasado, 4 o mes anterior, é dicir, hai un dinamismo económico. Temos que votar que non, porque a nivel turístico temos os mellores datos da provincia. Temos que votar que non, porque o parque empresarial xa está o proxecto licitado e sacado a concurso e adxudicado a unha empresa que o está redactando, e temos que votar que non, porque nós vemos o Carballiño de outra maneira, evidentemente. É verdad, e basicamente ahora con 11 concelleiros, pois casi o 60 e pico % dos veciños o ven de outra maneira. Un minuto para pechar a dos. Sí, é moi doado. Hai unha cousa que se chama coherencia, que, como decía outro día, non é un pobo de Segovia, e aquí falta bastante. O voceiro do PP acaba de facer entrar pedindo perdón nun sitio xa manda nada, pero bueno, xa pediu perdón fai pouco por subir iso soldo aquí, nun pleno, é dicir, o perdón aos veciños non lle soluciona nada, os veciños queren solucións, e sería moi honesto pola súa parte que lle tiveran dito isto uns e outros aos seus votantes, sería moi honesto, é dicir, que cando foron as eleccións, en vez de decir, nós vimos aquí para sacar a fumega da alcaldía, que era o que decían, dixeron, mira, nós vimos aquí a ver se conseguimos un arreliño con fumega e entramos no goberno. Bueno, pues eso sería ético, claro que respetamos a súa decisión, e democráticamente, chapó, poden non facer, son 11 concelleiros a partir do no goberno. O que non sei se entenderán todos os veciños é a cuestión ética, e se todos estarán de acordo en que este pacto, eles cando depositaron ali o seu voto, por certo, non foron resultados bollantes, tendo en conta o histórico, nin dun nin doutros, pero os que depositaron ali o seu voto foran os que foran, se o facían sabendo que isto iba a pasar. Eso é o que nos pareciera máis honesto. En calquera caso, quedan as cartas encima da mesa, carautas fora, xa sabemos que quedan. Nada máis, gracias. Vale, votos a favor, os vos. Sí, nos a favor. Votos en contra. Pasamos ao expediente 47-16-2024, moción de espazo común para un gran acordo que propicie un cambio político no Concello do Carballiño. Ten a palabra, Pachi. Sí, bueno, eu quería empezar preguntándolle ao alcalde e ao grupo municipal que representades vos. Non sei se sodes tránsfugas, se sodes non adscritos, é que non sei. A verdade é que se sodes... Non, é que a Comisión Ejecutiva Nacional Galega ayer dixevos claramente que se firmabades, íbades a puta calle. Acabades de decir aí que xo tendes firmado. Home, a ver, Paco, ao Pepe, a vos xa vos engañan no minuto 1. Vos din que teñen o apoio do partido e ás 5 horas se os deixan co cu aire e quedades como quedades. Bueno, a verdade é que non tuvo que levar moito tempo para engañarvos. Porque a vos que non vos quería de alcaldes, Pepe, é o Partido Popular. Isto non é polo Carballiño, mirade, que Carballiño inteiro sepa unha cousa. Isto é entregar os votantes do PP a Carballiño, entregarllos ao PSOE, para que Luís Menor manteña o posto na Diputación. Dame aquí que che deu ali. E como vos quererán a vos, 5 concelleiros do PP, que eles mesmos, na radio, os tertulianos do PP, din, é que eles non valen. E como lle explicades vos aos vosos votantes do Carballiño que, presentando fai un ano, dicíamos a ver se conseguimos un cambio no Carballiño, os números daban, e agora destapamos todos que
en vez de querer a alcaldía vos, que a podíades ter, ides os 5 de monaguillos de Fumega e do Partido Socialista. 2 anos. Por qué? Porque Luís Menor, que é quen traiciona os votantes do PP no Carballiño, e vos deixa vos co cu ao aire, apoiado por a dirección local do PP, convirte Carballiño nunha moneda de cambio. Carballiño para o PSOE, e o PSOE, a cambio, mantén a Luís Menor na Diputación. Non hai un pacto de futuro, nin de progreso, nin de nada que se lle parezca. Hai un cambalache. E vos, aproveitade, porque dentro de 5 anos, de 3 anos, ningún dos 5 ides estar aquí. Porque vos teñen que votar para volver a pedir o voto para PP e dirán, no, o de apoiar o PSOE foi cousa deles. Agora hai que votalos e poñemos outros. E Paco, ti como sempre, eu reconozco que eres unha persona magnífica. Eres o que mellor engañas de toda a provincia de Ourense. Engañas perfectamente. Home, mira se lo engañaches onte que lle dixeches que o partido te apoiaba. E ás 4 horas din que vos van a poñer na calle a todos. Non sei o que vos van a facer, ni me preocupa. Pero Paco, pouca lealtade tes ti o teu partido socialista cando ti amarras 2 aniños de alcalde apoiado no PP, xubilaste e pois darlle alcaldía ao PP e o último ano o PSOE de Carballiño apoiando ao PP para despois pedir o voto ao PSOE nos municipales. Pero estamos tontos aquí todos o que se volve isto. Esta é un sainete. Esta é unha comedia que só pasa no Carballiño. E é unha comedia que, señores do Partido Popular, vai acabar mal. Pero non é que acabe mal para vos. Vos xa estades liquidados, os 5. Vos xa nada. A vos importa. Os que estades aí do Partido Socialista, home, se a Executiva Nacional cumple o que cumple, os 5 estades expulsados do partido, hoxe ou mañá, cando se consolide isto. Para min, vos non me preocupades nada. A mí preocupame que ya he pasado o Carballiño. Vos ides estar pouco tempo, Pepe, Elvira, pero vos ides quedar na historia do Carballiño. Ides quedar na historia do PP. Ides ser os que, podendo ter a alcaldía, decidiche de ser os monaguillos do PSOE. E nos hai unha cousa. Non gobernaremos ou gobernaremos. Pero imos salir á calle e imos mirar os ollos os que nos votaron dicindo fixemos o que pudemos. Pero vos ides agachar a cabeza e escondervos. Porque todos os votantes do PP, cando vos vexan, vamos dicir, Elvira, non te votei para que apoyes o Paco Fumega. E Lorena, e Diana, e Pepe e Michel, non vos votaron para apoyar o PSOE. Votáramos para ser alcaldes e cambiar este pobo. E traer recursos. E podíades ter a alcaldía. Que pasa? Que nin o PP confía en vos 5. Non vos queren. E por encima, Luís Menor, que vai acabar facendo bo a voltar, o presidente do Cambalache, o que non se atreve a facer en Ourense, sabedes? Por qué? Porque lle temblan as pernas para cargarse a Jácome e cambia o PSOE Carballiño por a Diputación. Esas son as contas reales do que estades facendo vos os 5. E Paco, ti, como sempre, métote con día. Ti amarra 2 aniños, inda que te voten do partido, xubílate, e pois os que estades aquí. Se queda alguén do Partido Socialista, vos, o que lle pase ao Partido Socialista, depois, para vos eso tampouco vos importa, terra queimada. Había unha solución, acabo, Paco, había unha solución fácil, en 10 segundos. Mira, Paco, a maioría da Corporación Municipal, Bloque, PSOE, Espazo Común, somos xente que somos de centro-esquerda. Non hai un goberno de centro-esquerda porque ti non quixeches. E me dixeches, por favor, Pachi, vota ao PP. O día de votar ás 9 da mañá. Eu digoche unha cousa, fai un servicio a Carballiño e ao PSOE. Dimite. Vaite. E habilita un pacto de centro-esquerda en este país, en este pobo, e permite que haxa un goberno natural de centro-esquerda para sacar adiante Carballiño que falta lle fai. E non te enredes e non te escondes defendendo os teus intereses debaixo da traición, debaixo da atracción que teñen aí. Pero que sepa Carballiño inteiro que non hai un goberno de esquerda porque ti bloqueas e estás disposto a que te voten do partido,
a que vos declaren tránsfugas a todos. E a que quededes aí a cambio, Paco, a cambio de ti amarrar, atarte, aparte de atarte a poltrona dous anormais, atado cas correas do Partido Popular e poñéndolle a huevo o Partido Popular o futuro deste país. Paco, Miguel, ti xa amarraches os 800 euros. Ti tranquilo, que ti xa saliches ben. Ti non te preocupes, Miguel, que o teu xa está arreglado. Ti azanea ca cabeza. Miguel, hai unha palabra que se chama traición. Pachi, un respeto. Deslealtad. Deslealtad. E deslealtad os que vos votaron. Sinto moito, amigos, que vos respeto personalmente. Vos sodes unhas personas que estades traicionando o voso electorado. E ides ter que explicarlo a xente na calle. Nada máis, e moitas gracias polo tempo. Moitas gracias. Pepe. Bueno, que podemos decir de usted? É que tampouco quero darlle moita importancia, porque tampouco vexo que non ten respeto polo demais, moito non ten, porque ten un tempo e dalle igual o Concello, ven cando quere, a maioría dos plenos non ven, vaise cando dá gana, está por encima do ben e do mal. Pero bueno, vamos a deixalo. Se nos damos conta, é unha escisión do PSOE, usted. Foi o director, o sea, foi o jefe do PSOE de Galicia. Estános dicindo que por ideas temos que xuntarnos con uns ou con outros. Mais ou menos é o mismo. Home, se foi o jefe do PSOE de Galicia, non nos pode decir, con eles sí, pero con nós non. Sí. Ideológicamente. É que é unha cousa. Vostedes todos formaron parte do PSOE, gobernaron. Que están intentando vender? Son unha parte igual que eles, o sea, non hai moita diferencia entre un e outros. A mí pola calle, eu cando falei con ustedes, a mí ao revés, os votantes do PP dícenme, por favor, con Pachi non, que por eso mismo non chegamos a un acordo con ustedes. Pode pensar o que queira. Nós cando falamos con ustedes falamos en serio, e cando falamos con eles igual, e pode pensar o que queiran, pero bueno, cando chegamos a un pacto con eles, repítolle, pensamos que é o millor, podemos estar equivocados. Eu cando pido perdón é porque sei que me vou a equivocar en moitas cousas, e sei non porque vou facer cousas, e o que fai cousas equivócase, por eso pido perdón. A mí non me cae os anillos por pedir perdón ao entrar, en ningún momento. O mellor a ustedes sí, entende, son xente que está por encima dos demais, pois non queremos eso. Logo, non se preocupe por nós, é por mí menos. Eu, como se non chego a alcalde, como se mañá voume da recuperación, eu non teño ningún problema. Eu teño o meu traballo, non teño que pedirlle nin cartos a nadie, e me parece unha baixeza dos 800 euros que acaba de decir, me parece, bueno, unha cousa baixa. Por qué? Porque o dice en plan despectivo, e non ten sentido ningún. Por favor, bueno, Pachi, a ti respetaron, demais. Déxame falar e cando pode falar despois outra vez. E me parece unha forma despectiva de falar sobre un compañeiro de corporación, pero bueno, podemos dicir o que cobrou usted toda a vida, en todos os cargos, eso. Eu nunca estuve nun partido político hasta fai 2 anos e nunca cobrei un duro de nadie. E podolle decir que non teño ningún interés en chegar a poltrona, nin que o sea, como se estou mañá voume se me dicen o partido, o vexo eu que me teño que ir, voume mañá e non teño ningún problema. Cousa que vexo que hai moita xente que non o fai. E gusta o sitio máis que a nadie. E usted leva moitos anos e eu penso que xa va sendo hora de que se retire, por desgracia. Bueno, moitas gracias e seguimos falando. Vale, bueno, en primeiro lugar, eu teño o aval da Executiva Local de maneira unánime para poder negociar, evidentemente, e é unha decisión no ámbito local. Unha decisión que o que persigue é desbloquear a situación do Carballiño, a poder aprobar uns orzamentos e tirar para diante. Esa é a finalidade do acordo programático, o que chegamos a cabo, e, bueno, eu non vou entrar en disquisiteces nin en cuestións que son máis ben de mala educación, de desesperación. Eu creo que
Se alguén quedou liquidado hoxe foi vostede. Ten a palabra. Isto, así. Moitas gracias, Paco. Vas millorando porque, para non ser político e levar 30 anos cobrando do Concello ti a tua familia, menos mal, vas millorando a túa capacidade. Ti nunca queres nada, pero sempre tes todo. Mira, vamos a ver, Pepe, isto é moi fácil. Non é eles, o PSOE ou nós, era que o PP tiña alcaldía e non vos la deixan coller, os vosos. E que o Luís Menor vos entrega, e vos entrega a cambio de apuntalalo na Diputación, e tendes que tragar porque tendes que tragar. Porque tendes que tragar. E Paco, non é un acordo de executiva local, é un acordo teu. Un acordo teu. Que para amarrarte ti a poltrona 2 anos máis, te acaba de deixar desnudo a executiva galega dicindo, home, non sei, pero os estatutos son bastante claros. Ti sábelo moi ben. Ti sábelo moi ben. Mira, Pepe, retirada, fálame da miña retirada. Desde que eu estou aquí xa pasaron polo teu posto 8 do PP, 8. E me parece que ainda me han pasado outros 3 ou 4. Polo tanto, mira, nos últimos 29 anos, 29, aquí o goberno da esquerda, 25. E co que acabades de facer vos, traicionando o vosso electorado, Luís Menor, executiva e vos, os próximos 29 anos tampouco ides a gobernar este povo. Este povo non o volvedes a gobernar. Vos sí que estades amarrando algo que a min se me esconde. Vos estades pactando algo contra o voso partido, contra os vosos votantes, e contra a xente que pediu o voto para vos, e que vos dicía claramente, oye, o que queirades, pero hai que cambiar o alcalde e hai que cambiar o Carballiño. E resulta que os que ibades a cambiar sodes os que o apuntalades e os que lle levades o bastón. Non, Paco, ou Pepe, perdona. Eso é traicionar o electorado. E Luís Menor, cada vez que veña a Carballiño a un acto do PP, ayer xa nos chamou algún xente do PP, dicindo, Pachi, a vergonza me doume de baixa do PP, de Carballiño. E ningún nin dous, porque o que estades facendo será recordado durante moito tempo. Paco, insisto, non entrando en temas personales, Paco, ti sabes que acabas de tomar unha decisión política donde os 5 e os 6 que estades aí vades ou non entendiches o que che dixo ante a Ejecutiva Nacional. Pois é fácil de entender que se facedes este acordo toman medidas a que vos votan a todos. Non sei. Ou son uns cantamañanas os da Ejecutiva Nacional Galega ou vos son uns insensatos. Porque podemos topar nunha situación de que no próximo pleno non haxa un solo concelleiro socialista. Senón que estedes aquí non se sabe moi ben quen. En definitiva, nos decimos vos, Paco, é moi fácil, non te ates a silla, dimite, deixa campo e consigue que o teu goberno, se lle queres o teu goberno, que busque un acordo por a esquerda, un acordo de centro-esquerda, invita ao Bloque Nacionalista a si quere participar en un acordo en algo que se teña de pé. Porque o que acabades de facer onte, pa vos é malo, po Carballiño é malo. Decides, acabo, Paco, decides, non, é que así xuntamos as administracións, a nacional, a central, facedio tamén Masídeame, que metan ao PP de Masídeos do PSOE, e facedio en Boborás, e facedio en CEA, pero que engañades con eso? Ímonos xuntar todos. Pero como vos ides a xuntar todos? Aquí o que vos xuntades sobre vos. Non é nada para Carballiño. Por lo tanto, invítovos, Paco, invítote a que dimitas, invítote a que presentes a búsqueda dun goberno de esquerdas e que Carballiño teña un amplio goberno de centro-esquerda que poda salir á calle mirando a xente aos ollos e non un goberno que ningún nin outros poden salir á calle porque a verdad é que se van a avergonzar de vos. Moitas gracias, Paco. Pepe. Vale. Nos, o que buscamos neste pacto do Carballiño é o que defendemos, pois a mellora do Concello, non? Este cambio que nos piden, pois é o que buscamos, un cambio que poda aprobarse uns orzamentos, que eses orzamentos sexan importantes para Carballiño, buscamos as inversións que podan vir de todos lados, é un pacto local, eu si me dicen
Se estou de acordo que fai Pedro Sánchez, pois non estou de acordo. Non podo pensar que estou facendo un pacto co PSOE, o sea, nós o que buscamos é un pacto local de intentar que vayan as cousas adiante. Habrá xente que o entende, habrá xente que non, hai que respetar tanto, eu respeto o que pensa a xente como teñen que respetar o que facemos nós e pensamos que é o millor. Podemos estar, xa te digo, podemos estar equivocados ou non, pero nós, entre os 5, decidimos que pensamos que é o mellor para Carballiño. Que a nós deixáronos facer o que pensamos que é a mellor. Dame igual o que pense, pero pensamos que podemos funcionar moito mellor traballando conxuntamente, a Administración do Estado, ca Xunta e ca Diputación, axudándonos e podendo levar inversións importantes po Carballiño. Se non vai a cousa ben, o primeiro que se vai son eu. Eso teñado claro. Non teñan ningún problema por min, oíste? Non te preocupes por min, que non che vou pedir traballo ali en ningún lado, ni nada. Non te preocupes, que a mí non me tens que meter en ningún lado. Pois che digo que por nós non teñades problema ningún, e por mí menos. O sea, eu son o primeiro que se non van as cousas ben, voume. E non teño ninguna atadura a nada, nin a nadie. Por iso eu digo, respeta as nosas decisións, respeta a democracia. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Bueno, eu simplemente aclarar que, dunha maneira rotunda, unitaria e total, toda a militancia do PSOE non quixo pactar con vostede baixo ningún concepto. Tuve presións de Santiago, de 1000 sitios, usted mesmo me chamou, pero é unha decisión que tomaron os militantes claramente e que o teñen clarísimo. Nada máis, ten un minuto, Pache. Moi ben. Bueno, pois, en este último minuto, eu quero mandar un mensaxe claro. Dicirlle ao presidente da Deputación do PP e dicirvos a vos que Carballiño non é moneda de cambio. Que vos quedaredes para a historia como os que traicionáchedes o vos electorado. Que se lle quixerades de verdade ao Carballiño, podíades estar gobernando Carballiño e traendo cousas e traendo inversións para este concello. Pero preferíchedes o cambalache. El Luís Menor, cambalache, o que fai é que o que non se atreve a facer en Ourense, porque lle temblan as pernas con Jácome, ven aquí a cambiarvos un cromo e davos a vos como cromo de recambio. Non vos dá a vos, Pepe, a mí non me preocupa o que che pasa a ti, nin a mí, non. A mí preocupa o Carballiño. E os que confiaron en vos no Carballiño, ídelo ver cando salgades á calle nos próximos días. Mira, nós temos moi claro, Paco, o dixeches agora. Non quixechedes un goberno de progreso. Non quixechedes un acordo con el Espazo Común. Negáchedevos un acordo de centro-esquerda co Bloque e con Espazo Común. Pero ahora sí, a militancia quere un acordo co PP. E quere que lle des alcaldía ao PP o último ano. Home, por favor, Paco. Logo son parvos ou o que sea. Remato e vos digo o tema. Non sei o que vai a pasar. Seguiredes, como non o poderedes facer por arriba, seguiredes co cambalache por abaixo. Pero durante estes próximos 3 anos, os que dimos a cara e vamos seguir mirando a xente os ollos, somos os de Espazo Común e non temos por que escondernos como facedes vos. A seguir traballando e dentro de 3 anos nós estaremos aquí. Vos ningún. Veña, un abrazo.